A cultura de Marín xa latexa no seu novo auditorio. Centos de veciños asistiron á apertura desta nova infraestructura cultural situada no Paseo Alcalde Blanco. Que felicidade máis grande sinto neste momento, vendo este patio de butacas con público. Un soño cumprido, dixo a alcaldesa, polo que a vila levaba moitos anos agardando. Cando un leva tanto tempo soñando cun proxecto, desde que precisamente iso era un soño ata que se fai realidade, é difícil non emocionarse. O novo auditorio ten unha capacidade para 500 persoas, un salto cualitativo e cuantitativo que elevará a potencialidade da oferta cultural na vila. Debíamos ter un espacio digno e non ser sempre que conformarnos con espacios aos que lle temos cariño, sin duda, pero que non recollían as características necesarias para dar, sen dúbida, este salto de calidade. Para chegar ata aquí houbo que superar multitude de trámites, xestións e tamén atrancos que deron paso a 4 anos de obras. Chegaron momentos de tomar decisións e tomámolas. E por iso, hoxe estamos aquí. E estamos aquí para entregarlle ao pobo de Marín, para entregarvos a vos as chaves do que vai ser a nosa futura Casa Cultural. Mais alá das dificultades nos trámites, o custo económico tamén condicionou o proxecto. Para erguer este edificio e enchelo de todos os equipos técnicos precisos, fixeron falta 6,4 millóns de euros. Ademais do esforzo do Concello, a Xunta chegou 2,7 millóns e contouse tamén con financiamento europeo dos fondos FEDER. Sen eses cartos, o proxecto volvería a ser só unha ilusión e non poderíamos pasar ás obras. E aí entra Alfonso Rueda, que por encargo, ainda non era presidente, do entón presidente da Xunta, Alberto Núñez Feijóo, comeza a axudarme a buscar financiamento. Primeiro, díxome que priorizaríamos a construción do Centro de Saúde de Marín e unha vez listo, iríamos a polo auditorio. Non foi un proceso fácil, foi un proceso longo. Priorizamos, efectivamente, a primeira vez que falamos desto, había que acabar o centro de saúde. Creo que todos estamos de acordo que todo importante, o centro de saúde, o magnífico centro de saúde que se fixo en Marín, era moi necesario, pero isto tamén. O presidente da Xunta destacou que o novo auditorio suporá un impulso importante para a dinamización cultural, social e mesmo turística de Marín. Aquí queda para todos os veciños e as veciñas de Marín e de toda a contorna, pero este concello tan grande, un dos máis importantes da provincia de Pontevedra, dende logo, e de toda Galicia, merecía este edificio. O auditorio ten unha superficie de 2.000 metros cadrados. Foi construído nunha parcela da autoridade portuaria unindo ese espazo co centro da vila. Este luns arrancou a plantación dos xardíns da contorna. O seguinte paso, dotalo de contido. Estamos, en dúbida, en disposición de iniciar o seguinte paso, que é a xestión cultural e a posta en disposición de todos os que estamos aquí e os que queiran vir visitarnos. Unha programación estable, dinámica, completa e ambiciosa. E agora o que hai que facer é, agora ven a segunda parte, que é casi tan difícil como a primeira, que é darlle sentido. Isto é un continente, ao final, un continente moi bonito, un continente moi ben construído, un continente moi traballado, pero ahora o contido é o fundamental. A posta de longo do auditorio foi apadriñada polo gaiteiro Carlos Núñez, que puxo o broche de ouro ao acto.